E biche o bico que lle deu ao mozo a moza. Menos mal que chegou o dono da plantación e salvouna. Ela estremeceuse toda. Que? Cando o capataz a bica, ela estremece toda, como se sentira algo moi forte por dentro. Tiñalle medo aos elefantes. Vese desde o comezo, que ela está namorada do capataz e non do seu home. Pois ao final é o seu home o que a salva do incendio e máis dos elefantes. Xa, pero ela está namorada do capataz. Que se sentirá cando che dan un bico así na boca? Que? Que se sentirá para estremecer toda? Non sei. En todas as películas ao final bícanse o mozo e a moza. Sí, pero non así. Así como? Carmiña Ramona! Carmiña Ramona, Carmiña Ramona! Ei! Vou darvos unha boa tunda. Está tua nai na casa. Non sei. É que non vos volvo a ver eu pola miña casa. Que pasa? Son túas as dunas. Son che de Deus. E Deus regalouches a ti. Regaloume o seu representante na terra. Pois na praia non se pode construir chabolas. Non a construín, que xa estaba. Antes de que fixeran a estrada do medio. Antes de que fixeran a casa dos Echeverri. Xa estaba. Ti é a máis antiga do lugar. Pois sí. E Alfredo, onde está? Non sei onde está Alfredo. Coido que marchou á praia. A praia con este día? Vai calor. Está algo nubrado, pero vai calor. Calor? Sí, calor. Isto non é calor. Isto é bochorno. Bochorno! E sabe lo que significa? Non o sei. Que vai haber treboada. Treboada! Pero se non chove nin nada. Son as peores. As treboadas secas. Marchamos daqui. Que? Eu aquí non quedo. Marchamos a Coruña. Non quedo unha noite de treboada. Pero se non pasa nada. Vai buscar inmediatamente a Alfredo á praia e dille que veña a preparar as súas cousas. Que marchamos para a Coruña. Agora! Agora mesmo. Tita, eu non quero ir a Coruña. Déixate de lerías comigo. Alfredo, estás aquí. Vais a vos que estou de casa. Se por aquí non hai ningunha presa. Sí, miras alá. Alá son aves frías. Pero vais a vos que vas espantadas. Pero esas son moi pequenas. Parecen pequenas porque están lonxe. Pois están lonxe. Non creo que collas ningunha. Hai que ter paciencia e agardar. Non tes moito tempo. A tua nai mandoume por ti. Que quere? Ir para Coruña. Que? Di que esta noite vai haber treboada e ela quere que marchemos para Coruña. Eu non quero ir. Pois vai dicir ti a tua nai. Ei, que parece que ven unha, vas me espantar. Onde? Aí, non ves, aí? Eu non vexo nada. Claro, por iso ti nunca vas cazar nada. Porque non tes vista de cazadora. Claro, eu nunca farei o parvo como ti. Todo o día collida unha corda agardando pola vítima. A vítima, que vítima? O pobre paxaro enganado. Ti crees que iso é normal? Sí, claro, así é a caza, foi sempre así. A caza. A perda de tempo. Mira, aí veñen. Onde? Aí, non ves, detrás desa duna son varias. Ai, sí. E veñen todas confiadas. Parece que se van a chegar a trampa. Son unha familia. Unha familia. Que? Non ves? O pai, a nai, o fillo, a filla, outra filla. É aquela outra grande dali? Un tío. Bo. Aí veñen. Marchade de aquí. Fora. Pero... Fora, marchade de aquí. Pero que faz? Fora. Pero ti es parvo, que che pasa? Pero non ves que era unha familia. Unha familia? E que? Pois unha familia como a túa, unha familia. Ias destruir unha familia. Era a miña caza. Veña, non te enfades comigo. Dábame mágoa destruir unha familia. Veña. Imos pra casa, que a túa nai quere marchar. Veña. Imos xa.